O presidente da Deputación da Coruña, Diego Calvo, presidiu a comida de maiores de Boiro. Uns 850 maiores participaron na tradicional xuntanza anual da terceira idade no pabellón municipal de deportes na Avenida de Barraña. Diego Calvo estaba perfectamente engalanado para recibir e agasallar aos boirenses veteráns. Por suposto, os convidados acudiron coas súas mellores galas a este encontro anual disposto polo restaurante Chicolino. O alcalde Juan José Dieste deu a benvida aos presentes aos que lles lanzou unha mensaxe de optimismo de cara a sair desta mala racha económica. O presidente da Deputación tamén se dirixiu aos convidados aos que lles amosou o compromiso da súa Deputación de blindar os servizos aos maiores a pesar de ser Galicia a comunidade coa segunda taxa máis envellecida de España. Non sei.
Pois en agora un bom marisco. Sí, claro. Estamos ben, quer, aquí estamos a toda a familia, non ves, todos mirando para as caras. Nos... E quem está acompanhado hoje? Ah, eu do meu marido e mas das minhas amigas. É a primeira vez que vem aqui? Não, nós vimos todos os anos, já desde que começou isto vimos sempre. Conhece o menu? Vai haver o chefe? Não, após o menu não nos falaram. Muy bien, o sea, no siempre estamos bien servidas y estamos contentas. ¿Qué cosas? Bueno, pasada había boi, langostinos, peixe e carne, e después lo postre, pero muy bien. ¿Qué tal lo venís pasando los años anteriores? ¿Bien para repetir? Muy bien, yo pienso que será como siempre, poco más o menos. ¿Y después más tarde? Ay, sí, sí, a música que no nos falte, porque si no, no es que comamos mucho, pero... Eso, é verdade, sempre cambian bastante. Pero ben, nós estamos contentos sempre. E si aproveitamos un día. Acudiu o equipo de goberno do Concello de Boiro, representantes de diferentes entidades sociais locais, e tamén estivo Isaac Mafeiras, alcalde da Pobra.